Eu son neofalante. Na miña casa falouse sempre castelán. Falouse sempre castelán porque eu son neto de exiliados roxos. Tuvemos que marchar para Francia porque os meus dous avós estaban perseguidos. Pertencían a guerrillas e puideron acabar en cunetas, é dicir, podían non estar aquí hoxe. Exiliámonos a Francia e a Suiza e, bueno, cando os meus avós tiveron a certeza, que tardaron bastantes anos, en creerse que había democracia en España e que non iba a volver o caudillo, nin os herdeiros do caudillo, ainda que, bueno, eu creo que nunca se foron, sinceramente, cambiaron de caretas, nada máis, pois decidiron voltar, e voltaron a nosa terra. E na miña casa sempre houve medo a falar galego, sempre houve medo a meterse en política, sempre houve medo en protestar, en decir as cousas que realmente queríamos, e moito menos o que nos inculcaban era que non destacaras. Vale, isto creo que define moi ben o que fixo ao franquismo, a un pobo inteiro e a unha cultura. Eu decidí moi novo dedicarme a ser debuxante, a ser creador, en contra do que crían os meus avós, os meus pais. A mí me criaron os meus avós, eu son fillo dos meus avós realmente, porque foron os que me criaron, e aprendín galego por eles e por un mestre que estuve moi atento a todo o que estaba acontecendo no Instituto de Torrecedeira en Vigo. Nos inculcou a unha serie de persoas que el cría que tiñan sensibilidade, o amor polo galego e o amor pola cultura galega. Ese mestre chamase Xoán Garrido e grazas a él eu son hoxe galegofalante. E grazas a él tamén pois entendín a importancia de saber quen era Castelao, Rosalía, que eran as cantigas de Santa María de Alfonso X Sabio, etc. É unha miña escola, que é unha escola que non é unha escola como a que temos aquí, é unha escola especializada en banda deseñada. Eu ensino o meu oficio, a montei no 2012 porque non había onde estudar esta profesión en Galiza e había que irse fora, a Barcelona ou a Francia. Detectei nestos casi 14 anos dando clase que hai unha merma de galegofalantes importante. E eu estou detectando con xente que xa pasou a súa formación, porque os meus alumnos normalmente xa son universitarios, xa xente que acabou a carreira e ven a especializarse. E preocúpame. De feito, o martes teño que dar unha palestra na Universidade de Vigo sobre a lingua e teño que facer en positivo. Estáme costando un montón non entrar neste discurso que me parece que realmente temos que decilo, non podemos obviar algo que realmente temos en riba da mesa. E gustaríame decirvos algo moi claramente. Nunca, por usar galego, nunca tive ningún tipo de problemática. Ao revés. Diferencioume. Eu agora, cando vou ao Festival de Cómic de Angoulême, en Francia, Barcelona, Madrid, cando marcho ao estranxeiro, eu son o galego. E non me importa, incluso que me pidan gabarme de ser galego. E isto dime de conta de que non sucedía habitualmente. Cos cataláns, sí, os cataláns falaban todos entre eles cataláns, pero os galegos cambiamos rapidamente o castelán. Agora xa non. Eu teño amigos agora, editores e autores madrileños, que ao principio renqueábanme e decíanme escribe sempre en redes sociais en galego, non te entendo e tal. E dixen, tío, que non é vasco. Que é a miña segunda lingua, por certo, porque o meu apelido é da Silva, pero tamén o segundo é Irago. Entón, digo, bueno, pues entonces falo en vasco, que é máis fácil, non? Perderon todos xa o medo
incluso, cando me comunico con eles en galego, a non protestarme que lle estou escribindo en galego. E isto é algo que temos que provocar. Non é difícil ler o galego para un castelán falante. De feito, é moito máis fácil incluso co catalán, para entendelo. Entonces, provocado. Non pasa nada por mandar un email en galego ou un mensaxe en galego a alguén que non é galego. Se lles parece exótico traducir con Google Lens o que alguén che manda en chinés ou en xaponés, pois provoquemos tamén que teñen que traducir o noso galego se queren entender algo raro que non entendan que realmente é patochadas, vale? Que o entenden perfectamente. Hoxe quería animarvos a facer cultura e a facela do que sodes, do que sodes. Sodes galegos e galegas. É a cousa realmente máis fermosa do mundo, poder dicir que tes unha cultura propia, que dominas como mínimo 2 idiomas, vale? Que non o pode dicir todo o mundo, que aínda por riba eses 2 idiomas directamente os dominas de unha maneira totalmente natural, non te deixes que ir a unha escola de idiomas a aprendelo, e aínda por riba tes unha cultura exótica. Para nós non o é, pero eu dime conta, cando empecé a viaxar, que todo o que era galego fora soaba casi como se estuveras falando de Xapón. Entón, pensade, que fixeron ben os xaponeses cando perderon a guerra? Quitaron o armamento e esa pasta que agora o goberno quere volver a gastar en armas, donde invertiron? En cultura e en tecnoloxía e ciencia. E perderon a guerra de armas, pero foron realmente os auténticos gañadores da guerra. Pensadlo. A nivel cultural mundial, cal é a cultura que máis fans ten? A xaponesa, o manga, o anime, non? Está por todos os lados. Todos os países, incluso aqueles países que teñen unha cultura tan forte como Estados Unidos ou como Francia, acabaron rendíndose ao manga. Cal é a comida exótica máis popular, quitando a mexicana, que hai por todo o mundo? A xaponesa. Ahora é raro ir a calquer sitio, a calquer cidade e que non haxa sushi ou comida xaponesa, udon, etc. Todo ese tipo de cousas é conquista. Todos os teléfonos móviles, cámaras de fotos, todo o que teñades en riba vos agora mesmo, tecnoloxía oriental, ou xaponesa ou chinesa. De feito, agora el Trump fixo dos arancéis e tuvo que recuar. Por que? Ai, merda, non podo facer iPhones. Acabo de cagar. Non teño os chips para poder construirlos. Bueno, pues nos conquistaron. E eu creo que este é o discurso que temos que entendernos. Nós, como galegos, lóxicamente non temos as grandes industrias, non temos os grandes cartos, pero sí que temos cultura. E neso somos unha potencia. Fixadeos, a xente galega que triunfa fora, e que triunfa facendo as cousas en galego e moitas veces abogando pola nosa propia cultura. Cineastas, músicos, xente do teatro, xente do mundo da banda deseñada, da literatura, cantos premios nacionais temos. Bueno, pois apostemos por iso. E non tanto por armas, que xa basta de matar xente, non? Que estamos no século XXI. Por iso que esta xeración que estades aquí, que sodes realmente o futuro da nosa cultura, o que tedes é que facervos fortes e enorgullecervos da vosa lingua e da vosa cultura e deixar de lado toda esa parafernalia absurda de discurso facha de que o galego non vale para nada. O galego é unha cultura fermosísima, o galego ábrenos a Brasil, a Portugal, a centos de millóns de persoas, e o galego ten unha cultura tan arraigada
que podemos venderlle fora aos demais, porque non a teñen. Eles non teñen as nosas lendas, as nosas cantigas, non teñen a nosa maneira de ver o mundo. Poñovos un exemplo que a mí me fixo pensar moito na importancia de conservar a nosa cultura e a nosa lingua. E vou logo poñer con algo que normalmente sempre chama a atención, que é que a película Arrival, A Chegada, non sei se a coñecedes, é unha das últimas películas de ciencia ficción do século XXI. Nesa película, que é de Denis Villeneuve, non sei se está ben pronunciado o seu apelido, o que plantexa é que hai unha filóloga de lingua galego-portuguesa que fala de que o galego-portugués é a lingua original de Gallaeci, vale, da nosa terra, e o fai en inglés, ollo, unha película en Estados Unidos falando do galego-portugués como lingua propia do país. Esa muller a chama o exército porque chegaron os marcianos, chegou un ovni e necesitan poder falar con eles. Ese filme está contado dun xeito moi curioso. Cando empezas a velo, pensas que as primeiras imaxes que estás vendo dese filme é o pasado da protagonista, porque ves que esa muller tiña un bebé, hai flashbacks, non? Mentre está pasando todo isto, hai flashbacks, e esa muller ten un bebé, ese bebé ponse enfermo, con enfermidade grave, e falece. E entón dices, bueno, e agora a partir de aquí me contan a historia desta muller que perdeu a súa filla. Conta como empeza a investigar como se traduce a lingua dos octópodos, por certo, máis galego imposible, vale? Porque os polvos do espacio pois falaban o topo, vale? E o topo era como, sabedes as cuncas de liño cando quedan na mesa, que están manchadas e fan unha mancha? Vale, pois ese é o linguaxe dos octópodos. Máis galego imposible todo, vale? Vale, pois esa muller descubre que o octópodo non funciona en línea recta, funciona en círculo. E que para traducir o octópodo temos que pensar dunha maneira non lineal. Os seres humanos pensamos en principio nun e desenlace, non vamos en línea recta. De feito, nós pensamos sempre en línea recta, cando pensamos no futuro pensamos hacia adiante. E curiosamente, cando remata a película, esa muller sabe o octópodo, é a primeira muller do mundo que aprende o idioma dos extraterrestres, e cando acaba a película descubres que o que estabas vendo ao principio era o final. E que esa nena ainda non nacera, e que esa nena iba a morrer, e que esa muller iba a ter a súa filla a pesar de que sabía que iba a morrer, porque aprender a ver o mundo, o espacio-tempo, noutra maneira diferente. Esta historia de ciencia ficción está baseada nun estudio de filoloxía no que se analiza que a lingua fai cambiar a maneira de entender o espacio-tempo, a maneira de entender como vemos o mundo, como entendemos a natureza, os nosos iguais, etc. E a mí me pareceu brillantísimo, porque dices, carai, isto tiñan que poñerse en todos os institutos e tiñase que analizar para que a xente entendera a importancia de perder unha lingua, porque se perdes unha lingua, perdes unha maneira de entender o teu entorno e os teus iguais, e cambia o mundo. Por que aquí temos leiras pequenas? Porque aquí temos unha visión minifundista da vida. Non somos casteláns. Nós non vemos o horizonte. Tantas que os que viven cerca do mar o poden ver no mar, pero o 90% dos galegos non vemos o horizonte nunca. Porque está todo cheo de montañas, de árbores, etc. Entonces, esa paisaxe fai que sexamos minifundistas e que vexamos o noso entorno en pequeno. Os casteláns non, porque teñen a línea do horizonte a tomar polo saco
e o máis abrupto que ven é un pozo ou unha árbore chuchurría por ali sin agua, non? Entón, claro, a súa visión do mundo é diferente. Entón, eso é o que fai importante a cultura propia, non? E a lingua propia. Por iso que cultivade, analizade e pensade que vades a ser muitísimo máis abertos mentalmente cantas máis linguas coñezades, non cantas menos coñezades. Eu non teño familia catalana. Traballei, como ben decíades, no Jueves, e ali os meus compañeiros me falaban en catalán. E eu lles contestaba en galego. E nunca tuvemos problemas de comunicación. Bueno, de vez en cuando algún chiste nos entendía. Vale, porque é certo que os galegos temos unha maneira de facer humor moi peculiar que fora enténdese mal. Vale, a nos fanos gracia, a eles din, joder, que bestia. No, si é de coña, pero eles o interpretan como que directamente estás faltando a alguén. Pero quitando iso, nunca tuvemos problemas de comunicación e eu comunícome ahora con eles en catalán, aprendín catalán, porque aparte, se sabes un idioma, aprender outro é fácil, vale? Eu sei tres, sei francés, español e galego e portugués, bueno, porque o galego e o portugués prácticamente son irmãos. Con lo cual, para comunicarme, fenómeno. Ahora estou co inglés. E, genial, cantos máis dominemos, mellor. Porque nos vai a facer ver o mundo dunha maneira moi diferente. Para deixarnos aquí un agasallo, quería facernos unha viñeta en directo, pero como me dá un pouco de cousa facela eu, vale? Porque eu aí, no 2007, cando montei a Retranca, empecé a facer unhas viñetas que facía era analizar como sería as viñetas de Castelao no século XXI, non? Como vería o mundo Castelao hoxe. E empecé a facer unha sección que chamei Retrancos, na que analizaba a actualidade social e política galega co estilo de Castelao. A revista Retranca deixouse de publicar no 2012, cando montei o Garaxe Hermético, porque quebrou a distribuidora. De feito, é a primeira vez en Galiza que algo morre non porque non se venda, sino porque non nos paga. Porque a revista vendíase moi ben, estuvemos dentro do 2007 ata o 2012 publicando, o que pasa é que a distribuidora quebrou, deixou unha débeda de 20.000 euros, xusto cando eu gastara todos os cartos que tiña en montar a escola do Garaxe Hermético. Entón, tuve que parar de publicar. E agora esas viñetas as publico todos os meses na revista Luces, a revista que montou Manolo Rivas. E bueno, eso, que para hacer esta viñeta, como mañana é o día das letras e este é o ano Castelao, daba un pouco de cousa facela eu. Así que o que fixen foi traer o atrezo de Castelao para que debuxe Castelao.